Nos montes de Galicia córtanse cada ano preto de 10 millóns de metros cúbicos de madeira, dos que case un 40% son coníferas. A maior parte piñeiro do país e piñeiro insigne. As tendencias do mercado internacional apuntan a que nas próximas décadas haberá unha gran demanda deste tipo de madeira debido a novos usos e a modelos de construción máis respectuosos co ambiente e coas exixencias de absorción de CO2. Pero para atender a demanda actual e a do futuro, é necesario producir madeira cunha determinada calidade. Trátase de conseguir árbores con troncos rectos, sen defectos, cun bo diámetro e libres de nós, que lle aseguren á industria a mellor materia prima e aos silvicultores bons prezos que compensen o seu esforzo. Lograr ese obxectivo depende dunha silvicultura activa que planifique as plantacións e que despois faga os labores precisos para mantelas nas mellores condicións produtivas. E dentro deses labores, un dos máis importantes é o da poda. Pero, por que é tan importante a poda? Para termos unha idea, imos ver o monte que teremos se non se fan podas nin tampouco as desmestas e rareos que deben acompañalas durante o seu ciclo productivo. Nesta plantación das imaxes non se cortaron polas ou o traballo non se fixo como sería debido. Tampouco se eliminaron no seu momento as árbores defectuosas ou máis cativas que seguramente frearon o desenvolvemento doutras que sí poderían dar boa madeira. O resultado é unha masa densa que medra moi lentamente e que é difícil de mecanizar. Un monte pechado que favorece a proliferación de fungos perxudiciais para a madeira e que, ademais, ardería como un misto se houbese un incendio forestal. Pés, en definitiva, que só se poderán vender para triturar cun rendemento económico moi baixo. É que a madeira de maior prezo no mercado é como esta: troncos dereitos, ben desenvolvidos, cilindros casi perfectos, sen ningunha pola ata os 6 ou 7 metros de altura, a fracción do fuste onde se concentra o 70% do seu valor. Conseguir un monte así depende sobre todo dunha boa selección dos pés que se van deixar para o futuro, xunto cun programa de podas que garantan o seu crecemento equilibrado. A plantación debemos observala en conxunto e ver como evolucionan as árbores. Aquelas que presenten defectos, malformacións ou un crecemento moi inferior á media, compensa eliminalas mediante desmestas cando son árbores relativamente novas ou con rareos cando o monte xa está desenvolvido. Sacrificar estas árbores axudará a que as outras medren sen competencia e acaden un bo diámetro. En contra do que moita xente aínda pensa, a madeira que se perdería de producir verase compensada por un crecemento máis rápido e con mellor calidade da que queda no monte, o que significa tamén máis rendemento económico que se conservaramos todos os pés para a corta final. Ademais, no caso dos rareos de árbores grandes, tamén obteremos un pequeno adianto da produción vendéndoas para trituración ou para fabricación de taboleiro. O outro factor clave da calidade é a poda, que debe compaxinarse coas desmestas e rareos. O seu obxectivo é conseguir madeira cilíndrica e libre de nós, ademais de airear a plantación, previr doenzas e protexela do lume. O momento de facer a poda non o marca a idade da árbore, senón o diámetro do tronco no verticilo, o punto onde se insiren as polas, que debe estar entre os 10 e os 15 centímetros de diámetro. Como regra xeral, haberá que cortar todas esas polas concentrando o traballo na parte baixa do tronco, tendo moito cuidado de non eliminar máis dun terzo da masa foliar da árbore. Isto é moi importante, xa que podar demais diminuiría o vigor da planta, faría que medrase moito menos e debilitaría a fronte a pragas e enfermidades. Tamén se deben evitar as podas atrasadas en verticilos de máis de 15 ou 18 centímetros de diámetro, posto que no interior do tronco xa estará creada unha proporción elevada de nós e imperfeccións que lle restarán valor á madeira. Temos que saber que o obxectivo último das podas é que a madeira con nós de menor calidade quede confinada no núcleo máis interior do tronco e que arredor del vayan superpoñéndose capas limpas de defectos ata chegarmos ao momento da corta. Esa é a madeira que demanda a industria da transformación para a táboa de primeira calidade, chapa ou desenrolo, e tamén é esa a madeira que mellor se paga.
A ferramenta máis axeitada para podar as polas a baixa altura son os serróns e as tesoiras eléctricas ou pneumáticas e tamén as manuais, que aseguran cortes precisos e limpos. En ningún caso debemos usar machados, fouciños ou motoserras convencionais, que poden danar a planta e producirlle feridas difíciles de cicatrizar que logo se converterán en nós ou podremias. A poda é un traballo especializado e minucioso. Os cortes deben facerse preto do tronco, procurando deixar sempre arredor dun centímetro onde a pola se insire no fuste. Para as polas situadas a maior altura, tamén se poden usar as serras de lámina, motoserras lixeiras ou tesoiras eléctricas ou pneumáticas montadas sobre unha pértega. Con todo, hai que ter en conta que non se recomenda podar máis aló dos 6 ou 7 metros de altura porque xa non obteremos un rendemento madeirable que compense o traballo nin o gasto. O procedemento é o mesmo. Hai que cortar preto do tronco e sen deixar tocos. Se usamos ferramenta mecánica, convén facer a operación en 2 tempos para evitar que as polas esgacen. Primeiro alixeiraremos peso cun corte separado e despois faremos a poda definitiva pegada ao fuste. A seguridade é fundamental. Nos labores forestais usaremos sempre casco, lentes e luvas e son moi recomendables botas de bo agarre que protexan os nocellos e a punteira. Tamén debemos prestarlle atención á mellor época do ano para facer este traballo. Como norma xeral, podaremos desde ben entrada a primavera ata mediados do verán. Nunca se debe podar no outono nin no inverno, momento de parón vexetativo no que a árbore é incapaz de mover zume para pechar as feridas, co que estaría exposta durante meses á entrada de patóxenos. Todas as polas que se corten deben dispoñerse nas rúas do monte para seren trituradas despois con medios mecánicos, de maneira que se transformen nun fertilizante para o chan. Se a plantación é pequena ou é difícil que entre nela a maquinaria, aconséllase trituralas no sitio, sacalas dali para eliminalas noutro lugar ou amorealas. Os restos da poda nunca deben quedar estendidos no chan, para evitar a propagación do lume en caso de incendio e para poder movernos con máis comodidade nos traballos posteriores que requira a plantación. Levando a cabo podas regulares e feitas de forma correcta, obteremos fustes rectos e cilíndricos, cun diámetro ideal para conseguir os prezos máximos dos aproveitamentos madeirables. Os piñeiros e outras coníferas son especies cada vez máis demandadas e cun prezo alto se teñen a calidade que quere o mercado. Depende de nós, silvicultoras e silvicultores activos, producir a mellor materia prima posible para soster toda a cadea de valor dos nosos montes, pero tamén para obter un rendemento económico que compense a nosa dedicación.